Xoias únicas, exclusivas e especializadas. Dende o ano 2001, Fernando Gallego traballa no deseño destas pezas, incorporando novas tendencias e fuxindo da uniformidade. Esta aposta pola innovación e a calidade fixéronlle merecedor da certificación Galicia Calidade, que se aplicará á colección Antiques, con antigüidades xenuínas, e á colección Apilables, composta por xoias exclusivas fabricadas en ouro de primeira e diamantes. Precisamente a directora xeral de Comercio, encargada de entregarlle o recoñecemento, destacou esta aposta polo talento e a innovación, cun vanguardista sistema de venda online co que xa exporta as súas pezas a todo o mundo. Esas pezas van a vir todavía a darlle máis forza a esa marca, van a exemplificar coa súa exquisitez, coa súa beleza, pois o que significa esa marca de Galicia, esa maneira que temos de facer as cousas en Galicia, que, como ben dicía Fernando, pois xa fora das nosas fronteiras é ben coñecida. De igual modo, a alcaldesa de Outes felicitouse polo éxito dunha empresa local con tanta proxección que a través deste recoñecemento seguirá medrando. Mostrar a nosa satisfacción porque en Outes haxa empresarios que sexan quen de conseguir unha licencia de uso da marca Galicia Calidade. Eso, como ben di Fernando, é que algo se está facendo ben, é que desde aquí se pode ofrecer ao mundo pezas desta estupendas, desta calidade, e con garantía de que están feitas baixo uns parámetros determinados. Con esta certificación, a xoiaría Fernando Gallego vense sumar á lista de máis de 90 empresas que xa compoñen a rede de Galicia Calidade, en sectores tan variados como a moda, a alimentación ou o turismo, entre outros. E realmente só a xente que fai as cousas ben pode estar en Galicia Calidade, que é do que se trata, que Galicia Calidade é un sello que representa os produtos ben feitos da nosa terra. Para nós é moi importante porque entonces estamos rodeados de outra xente que traballa aquí tamén moi ben e que son embaixadores por todo o mundo dos produtos galegos, que teñen moitísimo potencial, na nosa terra hai moito talento, sabemos facer as cousas, e Galicia Calidade quizáis é o sello que nos sirve para que nos coñezan en todas partes por esa excelencia.